Nesle Cuadra, diputada provincial, que está aquí, que nos acompaña. Pero compres un... no sé, un interior. Imos a abrirlo cara a xente, cara ao mundo. Como eu sempre quixen, estou super feliz de compartilo como derradeiros moradores que somos nós deste castelo. E ademais, María Viñas tamén invitou a Emilia Pardo Bazán a este castelo que temos aquí tan fermoso. Grandes cousas que temos aportado moito á humanidade. Somos un país hospitalares, historias. Aquí estivo Pedro Madruga, o gran cabaleiro, un home que xogou un papel moi importante na historia de Galicia e tamén na historia de España.